Aquí está a foto de familia da exposición que ten lugar hoxe, incluso os compañeiros, aquí Iñaki do Faro. Iñaki, boa tarde. Algún día tamén temos que fotografar esta xente. E aí estamos todos, Marila, Abad, genial. Aí estamos todos. Un tiro para Méndez Cerrín e outras historias pois é un libro que non ten sangue nin ten hostilidade, senón que ten unha situación vivida por dous amigos nos anos 80 durante a entrega do premio Celanova Casa dos Poetas a Ángel Fole en Lugo. Ali vivimos unha situación un tanto surrealista que logo se culminou noutros dous escenarios que foron un restaurante e por último a discoteca do Gran Hotel Lugo. E pasou algo que Ferrín, como mestre do relato curto, puxo nas miñas mans as pezas fundamentales para facer un magnífico relato. A cousa é, despois, o artesano, o traballador que fai, dalle os resultados que sexa, pero el sí que me puxo nas mans ese material especial. Eso é un tiro para Ferrín. Ese libro causoulle unha enorme preocupación, por exemplo, a miña nai, que polo temor das consecuencias legais e xurídicas que pudera ter, fixo que recuperara o hábito da lectura dun golpe. Levaba o meu pai morto 2 anos, que era o que máis ou menos tiña unha actividade bastante forte nunha tienda bar e todo eso. A miña nai chegaba moi cansada e il díalle. Pero claro, despois faltaba 2 anos e entonces ela desa maneira recuperou o hábito da lectura. Maravilloso. Logo, por exemplo, O Sor de Santo é un libro que vai na mesma liña, que é fascinación por grandes autores da literatura galega e tamén artistas, non? Vivencias ao largo de 4 décadas con eles. Situacións e tamén seguimento da súa obra. Ademais do que aporta o primeiro, do Tiro para Ferrín e outras historias, o que fai é achéganos, por exemplo, a maneira de escribir de 30 autores actuales da literatura galega. Hai moitos, dende Manolo Rivas, que precisamente contanos que colle un vasiño de auga, que pon ao lado do teclado do ordenador e debaixo do teclado mete unha saba de papel. Nesa saba de papel vai anotando palabras e facendo dibuxos. Desa maneira, el foi construindo mapas literarios de toda a súa obra. Pois a cousa que a iniciativa que lle acabo de propoñer é que esta colección de mapas literarios de Manolo Rivas, un autor traducido a máis de 30 idiomas, pois que veña a Ourense, que veña a esta biblioteca e podendo ser que empece por aquí, porque por eso se chama Biblioteca Nós. Moi ben. Que sería un marco moi adecuado. Claro que sí. Iso é unha liña deste libro. A outra liña deste libro importante é O Sor de Santo, o relato que se titula O Sor de Santo, que son reliquias das 5 dióceses galegas, non desde o punto de vista religioso, senón literario e un tanto histórico tamén, e entre elas está a Virxe do Cristal, o que lle chama Miguel Ángel González unha reliquia non reliquia. Na presentación precisamente deste libro na Torre de Vilanova dos Infantes eu fixera un chamamento para que artistas galegos fixeran a súa proposta de Virxe do Cristal. Responderon para cubrir a morte do cura, o baleiro da morte do cura e tamén do roubo da imaxe mariana, me parece que é a segunda máis pequena do mundo, cantada por Curros Enríquez e cantada por Xosé Luis Méndez Frei tamén. E a resposta, pois eso, foi excepcional, máis de 35 artistas fixérona, e aquí están os cartéis que se poden ver das pezas que se encontran agora en Vilanova dos Infantes, unha exposición permanente, e que mañá, pois, Xosé Cid e Buciños van entregar as súas en mármore e bronce. Que bonitas. E mañá, pois, tamén se vai inaugurar aquí unha exposición con 13 pezas da Virxe do Cristal, 13 pezas originales, 13 obras. 13 por algún motivo? Non, simplemente porque tamén en Vilanova ten que quedar parte da obra, non? Moi diversa, completamente estilo libre, hai pintura, hai escultura, a
hasta hai instalacións, hai de todo, un pouco de todo. Que E bonito. siguen chegando, non ten data pa cerrar, hai escultores e pintores que ainda están facendo obra en Galicia. Moitísimas grazas del Caño. Sí, vale. Ese o selo que a Sociedade Filatélica Piña dedicou a Vixe do Cristal e que está incluído dentro da exposición dos artistas que están na Torre de Vilanova. Ajá. O sea, a nosa pequena aportación en homenaxe a Vixe do Cristal e ao seu cuidador. E ao seu cuidador, que perda tan grande este cura, verdade? Terrible. Terrible. Bueno, pois moi ben, aí está a filatelia sempre, Marila, grazas. Grazas. Non coñezo a súa trayectoria. Naceu en Santa Eufemia, Celanova, foi secretario do Padroado da Fundación Curros Enríquez, que recuperou e completou o Museo Casa do Dr. Celanové. É fundador do Premio Celanova Casa dos Poetas, director da revista literaria Follas Secas e tesoureiro da Asociación Grafan Prima. Foi redactor do Faro de Vigo durante 30 anos e delegado deste xornal en Ourense desde 2005 a 2020. Desde decembro de 2020 preside a entidade cultural Amigos do Libro Galego, Artes e Letras. O seu amor pola literatura e a terra plasmase nos libros que ten publicados, que son máis de 20, ou están aí 20, que temos na biblioteca, que podedes ver aquí algúns dos que nos vai presentar hoxe. Mencionarei algúns dos títulos: Conversas con Manuel María, En Galegos, Literaria, Antón Tomar, Conversas con Bello Revoltado, Ourense, Atenas de Galicia, Xaime Quesada, Artista da Señalidade, etc. Pois está aquí para falarnos de dos libros publicados con edicións en Bora, que forman parte da mesma serie, Un tiro para Méndez Pelín e Osos de Sam.